Durante a fin de semana tamén se desenvolveron na Pobra varias actividades dentro da programación de Nadal, deseñada pola Concellería de Promoción Económica. O sábado, coa visita do apalpador, que realizou unha ruta polo centro da vila para visitar os máis cativos. Son apalpador e xa estou aquí na Pobra, dando moitas golosinas para os rapaces pequenos. Veño directamente do Courel, a ver que todos os nenos se portaran ben e se alimentaran moi ben. Un biquiño a todos eses nenos e nenas da Pobra do Caramiñal. Que pasedes un bon Nadal. A outra das propostas foi o tren de Nadal, que percorreu tamén nas xornadas do sábado e do domingo as diferentes rúas da localidade, partindo dende a Praza Alcalde Segundo Durán. Na Pobra tamén se puido desfrutar do Fogar do Nadal, un espazo habilitado na Oficina de Turismo do Castelo, con numerosas propostas para a rapazada, como é o caso de talleres, pintacaras, decoración ou panxoliñas, entre outras.